a presidenta da Deputación, doña Carmela Silva. Eu quero che agradecer que estés hoxe aquí con todos nós. Está aquí parte da corporación importante, tanto membros do goberno como membros da oposición, está a xente da empresa, está o director de obra, e nós víamos necesario facer unha visita de obra. As obras non están rematadas na súa totalidade, agora vou explicar, pero creo que era conveniente. Quero che agradecer, que sei que andas coa xenda neste comenzo despois da vacación, do período de vacación do mes de agosto, moi complicado, pero quero che agradecer sinceramente que viñeras aquí, porque creo que a magnitud que viñamos ahora no paseo recordo desta obra, creo que merece esta visita que é unha visita de obra, como digo, pero esperemos que alá polo mes de novembro podamos darlle o peche final a esta obra, porque esta é unha zona, un espacio de 73.000 metros cadrados, propiedade do Concello, que se empezaron comprando lá polo ano 2004, 2005, creo recordar, e se rematou despois cunhas expropiacións que houve que facer para dar cumprimento a unha zona de equipamento moi importante. Eu creo que é a zona de equipamento máis importante que ten o Concello de Sanxenxo, e que está na vila de Vilalonga. Por lo tanto, non teño ninguna dúda, Presidenta, de que non vai ser solamente unha zona de equipamento, vai ser un punto de encontro para todas aquelas persoas, tanto de Vilalonga como de outros lugares do Concello, que van aquí a facer os seus paseos, as súas charlas, as súas tertulias seguramente, porque a obra, que é moi importante, falta unha parte que eu creo que tanto a ti como a mí nos gusta moito, que son os espacios verdes, que son eses máis de 100 árbores que se van a plantar aquí, un espacio que se vai facer tamén para uso da gardaría municipal que temos aquí ás nosas espaldas. Pois, bueno, o colexio que se vai abrir próximamente neste curso escolar, temos o campo de fútbol, que, como decías antes, que me contaba a Presidente, que viña antiguamente, tiñan amigos de Vigo que xogaban no Vilalonga e tiñan vido aquí, pero non este campo, que é o campo de San Pedro, que está baixo, porque temos a sorte de contar con dous campos de erva, de San Pedro e de Baltar en Portonovo, non? Pero ela, como ten na familia xente moi importante do mundo do fútbol, é lógico que fale do fútbol. Presidenta, pois que sepas que esta obra, que como estabas mirando aí no cartel, son 1.262.000 euros, dos que casi 900.000 os puxemos co plan Concellos que ti ben lideras na Deputación de Pontevedra, que son a línea 1 e a línea 2 do plan Concellos 2020, e nós tivemos que poñer casi os outros 400.000 para rematar a obra con fondos propios. Por lo tanto, é unha obra financiada a través da Deputación de Pontevedra e do Concello de Sanxenxo. É unha obra que estamos moi orgullosos, posto que, bueno, non, eu creo que falan as vistas e o paseo fala por si sola, non? Isto é un espacio, pois eso, que queremos que se remate na calidad que vai desta obra. Tamén lle quero agradecer á empresa Consa, que creo que é unha empresa que viñamos falando os dous, que efectivamente, pois na calidad son number one, pódese comprobar aquí, e, por lo tanto, quero darlle as gracias polo ben que están ejecutando, tanto os donos, os propietarios da empresa, como os traballadores, con Isidoro, con Luís e todos os traballadores que participaron aquí, as subcontratas todas, que é un momento difícil, como ben decías, porque non hai persoal, non sei o que vai a pasar. E me viña dicindo a Presidenta no paseo que vai haber moitísima obra pública, polo tanto, pois as empresas teñen que estar aí atentas e empezar a buscar e a formar e a prepararse, porque vai facer falta moito persoal que ben vido sea que haxa traballo para todos. Pois eu pouco máis teño que dicir da obra, Presidenta, porque eu creo que a obra que che gusta, que a vemos, e que é unha obra, pois, ten 82 aparcadoiros, é unha obra que ten, creo que son 700 metros de largo, non? Mais menos, debe ter a obra. 650 metros de largo, bueno, con estos viales terá algo máis. E que digo eu que, bueno, que está espectacular. E que che quero agradecer a visita, sí, é que unha obra cando a ves así non tens moito que máis que dicir, tú que digamos políticos non ten sentido. Eu creo que cando hai unha imagen sobran as palabras, non? Esta imagen moi boa. É unha imagen moi boa por varios motivos. Un, porque é unha imagen para que van a poder disfrutar os ciudadanos, que é o que nos debemos os gestores políticos, pero tamén é unha boa imagen de colaboración entre as administracións, que é o que, sabes, que te agradezco sempre, eu digo sempre públicamente, as colaboracións, nós temos obligación, independentemente de que o partido que pertencamos cada un dos gobernos, de traballar polos ciudadanos, é o que estamos facendo, quero te agradecer. Moitas gracias e moi bons días. Bueno, bo día a todas e a todos. Sempre o digo, cando vou a visitar obras nos concellos da provincia de Pontevedra, os gobernos locais están sendo os grandes transformadores do espacio público. Non soamente eso,
Os gobernos locais están sendo os garantes de un cambio de modelo en como tratamos os entornos, como respetamos o medio ambiente, como incluímos nas nosas obras todas aquelas iniciativas que permiten que os espacios onde vivimos os seres humanos cambien con referencia a outras etapas donde solamente nos preocupaban os vehículos e o tránsito de vehículos. E están sendo o mundo local. Por eso eu hoxe, unha vez máis, quero solicitarlle ás outras administracións, tanto o Goberno do Estado como o Goberno da Xunta, a todas as comunidades autónomas, que teñen que ter a intelixencia de investir recursos e financiar con criterios obxectivos aos concellos, porque a realidade é que cando os concellos teñen recursos para poder tomar decisións, pasan estas cousas. E, polo tanto, a min, o primeiro que quero é facer un recoñecemento ao mundo local pola enorme transformación que está a realizar nos concellos. Eu creo, digo con humildade, pero tamén con orgullo, que a provincia de Pontevedra estáse a convertir na provincia que máis está apostando por novos modelos de infraestructuras, por novos modelos de tratamentos urbanos. Estamos cambiando esta provincia. Somos unha grande referencia. E iso non sería posible sin a complicidade, a aposta e a valentía dos concellos. Así que o primeiro é o meu recoñecemento. Esta obra é unha obra que é unha mostra desa nova forma de facer as cousas. Primeiro, ter en conta que donde hai equipamentos ten que haber espacios públicos de calidade, ten que haber infraestructuras de calidade, que pensen primeiro en quen? Nos peóns, nas persoas. E aquí se ven, verdad? Aceras moi anchas, sendas, espacios verdes enormes, que van a permitir o esparcemento tamén da xente, se van a convertir en lugares onde a xente vai a poder desfrutar de aquilo que é seu, porque o espacio público é da xente. Os vehículos acompañan ao ser humano para permitir as comunicacións, pero non poden ser os protagonistas. Logo, un respeto total e absoluto que a norma así o exixe, pero nós temos a sensibilidade de ir incluso máis alá da norma. Por lo tanto, tamén o respeto aos entornos, neste caso, un regato que tamén ten un tratamento para que poidamos manter esa riqueza natural que temos en toda a provincia, neste caso aquí, nesta zona de O Rebel, Vilalonga, en San Senso. Así que eu creo que o que temos que decir e o que temos que presumir é de que hai un modelo diferente, absolutamente transformador do espacio, e que esta provincia está levando a cabo. E o estamos levando a Deputación de Pontevedra da man dos concellos. Agora todas e todos, e nos 61 concellos da provincia, somos moi conscientes de que non podemos seguir a facer as cousas como as facíamos. As facemos de outra forma, con outros valores: mobilidade amable, seguridade, accesibilidade, respeto ao entorno, creación de espacios para disfrute das persoas. E eu síntome moi orgullosa de que isto este así a acontecer. E eu creo que esta enorme zona, ¿no?, onde hai tantos equipamentos tan relevantes, precisaba de esta obra que ademais pois ten un alto custe que está a acontecer tamén a través do plan concellos. Cada día máis os concellos apostan por usalo para hacer as obras transformadoras. Volverei a visitar, inauguraremos esta zona, o faremos como hai que facelo, unha gran obra, e veremos árbores, veremos verde, veremos o regato
que estará nese momento con auga e, polo tanto, seremos moito máis conscientes de que gran acción tamén se fai para mantelo e, sobre todo, saberemos que a xente está disfrutando xa deste espacio. Así que parabéns ao goberno, parabéns ao alcalde, parabéns a toda a corporación a que tamén saúdo por asistir a este acto. Tamén este é un modelo que eu defendo e é que todas as corporacións participen activamente das cousas boas que lle pasan aos concellos. Creo que eso tamén fala ben de os gobernos e, dende logo, teño que felicitar ao director de obra, porque eu sou moi consciente do traballiño que dan as obras. Cando vimos a visitalas, pois vemos o resultado, pero polo camiño cantas cousas hai que resolver, cantas cousas surden que temos que ir dándolle resposta, e cantas horas a veces de sono fan que as obras perdan a xente que as dirixe, que as decide, e logo tamén a COPSA, que certamente pois é unha empresa que sempre fai moi ben os traballos e non hai nada máis que ver os extraordinarios remates, e tamén nos temos que sentirnos orgullosos das empresas que xeneran actividade económica, que xeneran emprego e que cada día teñen tamén máis compromiso con que unha obra non solamente é un beneficio para a empresa, sino que teñen a empatía de entender que o que fan tamén é participar de transformar os espacios públicos que son da xente. Por tanto, tamén orgullo das cousas ben feitas, que eu tamén creo que é un valor que a sociedade ten que ter. Así que parabéns a todas e a todos, e sobre todo desexar que a xente de Sanxenxo, a xente de Vilalonga, a xente que vive neste entorno do Rebel disfrute moito desta obra, que é unha grande obra, seguramente de as máis importantes que se están a facer neste momento na provincia. Así que parabéns a todas e a todos.